banca pública e, ao mesmo tempo, o control social dos sectores claves da economía, sectores como a enerxía e os transportes, así como o control social dos servizos públicos básicos, coa educación, coa sanidade, coa alimentación, non se xoga. Podemos exigir unha reforma fiscal progresiva de verdade, podemos exigir políticas activas de emprego, é dicir, oferta de emprego público precisamente para conseguir uns servizos sociais de calidade, escala móvil de salarios e de emprego, reducción do tempo de emprego, adianto da xubilación, renda básica á cidadanía. Debemos e podemos exixir unha democracia radical e participativa, o dereito de autodeterminación e a hexemonía social do galego. O sea, un programa, repito, vermello contra a explotación, verde, que asuma os retos ecolóxicos, que impoña un novo modelo productivo de transportes, e violeta, que asuma socialmente os cuidados e as tarefas reproductivas, que se enfrente ideolóxica, económica, legalmente ao patriarcado. O suxeito quen debería levar efecto ese programa serán os traballadores, por eso nos reivindicamos a necesidade dun fronte único dos traballadores. É responsabilidade de todos os partidos que nos reclamamos revolucionarios, o que pretendemos, mellor dito, a historia o dirá, ¿no? Pretendemos ser revolucionarios a procura da autorrealización dos traballadores. A revolución dos traballadores só poderá ser feita polos traballadores mesmos. Só se os traballadores son suxeitos activos políticos e non son sustituídos por ningún partido como pretenden os partidos burgueses, é como será posible conquistar ese futuro. Naturalmente, para eso é condición ineludible a solidariedade internacionalista frente ao capital e frente ao que están conchavados contra él, que nos plantea reivindicacións absolutamente ridículas, ¿no? Incluso algúns líderes sindicais de sindicatos de cuxo nombre non me quero lembrar falan da competitividade como a solución. Non é a competitividade, é xusto o contrario, é a solidariedade internacionalista, é o internacionalismo proletario a solución frente a un ataque frontal, un ataque tamén internacional que dirixe as forzas da reacción da burguesía. Solamente entonces recordando, lembrando e levando a práctica a bella reivindicación, a bella, nova, actual, sempre actual reivindicación de proletarios de todos os países unidos. E remato xa cunha cita. A revolución exprésase na forma política da emancipación dos traballadores, non como se tratase só de emancipación destes, senón porque a súa emancipación entraña a emancipación humana xeral. Karl Marx. Unha charla que vai sobre o futuro do socialismo, eu creo que o imprescindible, ademais eu militando nunha organización que se chama Movemento Galego Socialismo, polo menos dar dúas ideas do que nos consideramos do que é socialismo. Entón, non é nada novo, evidentemente, é algo que probablemente compartillemos todos. Nos entendemos que o socialismo pasa basicamente por dúas cousas. A nivel económico, rematar coa propiedade privada dos medios de produción, é dicir, coa apropiación privada do excedente que producen os traballadores na sociedade, e a nivel xurídico-político pasa por destruir o Estado burgués e construir un novo Estado que, en palabras de Marx, é un Estado onde a clase organizada, a clase proletaria organizada sexa a clase dominante. Ben, isto pode parecer moito ou pode parecer pouco. Eu sei que é moito porque digamos que estas tarefas que se marca a clase traballadora en poucas ocasións se cumpriron ao longo da historia, e pode parecer pouco tamén porque deixa moitas cousas de fora, pero eu creo que o socialismo tamén é algo que se vai construindo. Entón, eu creo que como esas dúas ideas principais, tanto a nivel económico como a nivel político-xurídico, nos poden servir para comezar a falar, non? A mí interésame sobre todo falar, xa que estamos aquí, non? Estamos nun momento onde as clases populares están sendo atacadas, interésame tamén falar sobre as dificultades de construir o socialismo, non? Nestes momentos, unha das maiores dificultades foi que o capitalismo conseguiu fragmentar a clase traballadora, é dicir, non desaparecela. Hai por aí xente que di que as clases traballadoras desapareceron. É mentira. Se mirades os dados, vedes que a clase traballadora en Europa, o proletariado industrial creceu nos últimos anos, está nun dos maiores niveis da súa historia. Evidentemente, poderíamos falar, as clases traballadoras creceron en número noutros lugares do planeta, é dicir, non podemos falar de desaparición da clase traballadora, pero sí que o capital conseguiu fragmentar os traballadores para conseguir, digamos, debilitar a conciencia de clase. Ese é outro dos problemas que temos, a debilidade das organizacións dos traballadores, non? Se vemos, por exemplo, os dados en Galiza, só o 20% dos traballadores asalariados están en organizacións dos traballadores. Eso é algo que, desde as organizacións que nos dicimos revolucionarias, temos que combater, non?
Outro dos problemas, evidentemente, por esa propia debilidade da conciencia de clase, ven do dominio superestrutural do capital. É dicir, hoxe temos que ver que os medios de comunicación, por exemplo, son grandes conglomerados industriais do propio capitalismo que traballan sobre a conciencia de clase dos traballadores. E tamén, que máis dificultades vemos? Pois, por exemplo, vemos que o capitalismo conseguiu introducir as ideas de que as alternativas da clase traballadora son ou utópicas ou son caducas. É dicir, isto xa pasou, non hai alternativa. O mantra que repetiu o neoliberalismo durante as últimas 3 décadas, non hai alternativa. Esa é outra das dificultades de construir o socialismo. Que temos que facer contra iso? Qual é para nós o camiño cara ao socialismo? O que sempre existiu, organización da clase traballadora, aumentar a conciencia de clase dos traballadores, a luita de clases, iso é fundamental, traballar na luita de clases. Temos que agudizar as contradicións do capital. Nestes momentos o capitalismo sufre unha grande crise, pero que está aproveitando para facerse aínda máis forte. Temos que organizarnos tanto social como tanto sindical como políticamente para iso. Temos que construir socialismo cada día tamén, é dicir, son loitas pequenas e que se poden botar abaixo moi facilmente, pero creemos que non podemos estar esperando, temos que construir socialismo todos os días e temos que loitar contra todas as opresións. A opresión de xénero, por exemplo, ou temos tamén que, evidentemente, darnos conta que o capitalismo está levando o planeta aos límites da súa capacidade ecolóxica, é algo contra o que tamén temos que loitar. E despois, o socialismo na Galiza, ben, nos cremos que Galiza é unha nación oprimida, tanto política como culturalmente, como económicamente, polo tanto, cremos que o marco da luita de clases no noso país é o marco da Galiza, é un marco nacional para a luita de clases e que a contradición principal na Galiza segue ser as clases populares galegas frente á burguesía intermediaria e o imperialismo español. É dicir, por aí é por onde temos que traballar. Por iso, o Movemento Galego Socialismo está organizado no Bloque Nacionalista Galego, que é a maior organización pola liberación nacional e social deste país. Nos cremos na autoorganización do noso pobo, nos non cremos en atallos que nos leven por outras vías, nin alianzas extrañas. Nos cremos na autoorganización do pobo galego. Nos somos unha organización que cree que é necesaria a construción dun Estado galego independente e soberano, e dicir, termos a máxima soberanía que podemos ter polo de agora. Evidentemente todas as nacións no capitalismo teñen pouca soberanía, pero a máxima que podemos ter. É dicir, queremos construir un Estado galego socialista. E ben, o que dicía, estábamos organizados no Bloque Nacionalista Galego porque analizamos que a contradición principal é a das clases populares galegas frente á burguesía intermediaria e o imperialismo. Nos creemos que, vos coñecedes evidentemente a situación política. Nos nacimos no seo do Bloque Nacionalista Galego durante o 2005 porque creíamos que se estaban deixando de lado, digamos así, as coordenadas ideolóxicas e políticas históricas do nacionalismo galego. Creemos que temos que representar a clase traballadora galega dentro do BNG, creemos que é onde temos que estar. Ese é o noso traballo e por iso vamos traballar. Ante todo, felicitar a FPG por esta iniciativa. Primeiro porque aquí estamos organizacións que eu creo que fai 20 ou 30 anos que non coincidíamos nunha mesa, nunha palestra colectiva, o cal quere decir que o mellor pois ten que haber cicerones con FPG que nos obriguen as forzas políticas a debatir e a plantexar, obviamente, debates que teñen que estar en riba da mesa, non agora que é unha crise capitalista xa non estrutural, unha crise capitalista posiblemente a definitiva, senón cando os procesos incluso de acumulación son mellores para a esquerda, que parece que evaluamos todo electoralmente. Eu creo que este é un feito histórico que eu creo que hai que agradecer a FPG e que ten que ter unha continuidade social, porque senón pois vai a ser un debate que fagamos as organizacións e que non se faga socialmente, non? Eu creo que estamos nun punto importante porque casi todas as organizacións de esquerda, independentemente desa leitura electoral que se fai, as organizacións de esquerda sufrimos unha crise importante no conxunto de Europa. Senón non se explicaría que na Unión Europea, no conxunto da Unión Europea, as políticas que se están dando
se estén dando de unha maneira tan rápida. No Estado español estamos asistindo en menos de 3 meses a unha dinamitación orquestada do Estado de Dereito e a contestación por hora xa non digo tímida, que prácticamente incluso empeza a estar controlada socialmente en algúns eidos. Eu creo que as organizacións que estamos nesta mesa temos claro que aquela frase que decía Lenin, que nos vamos a ter que construir o socialismo non cun xénero humano espléndido ou unha maravillosa, senón coa xente que deixa o capitalismo cando finalmente acaba destruído. Con esa xente vamos a ter que construir o socialismo, cunha escala de valores os que traballamos na industria o vemos todos os días, que a solidaridade de clase prácticamente está desaparecida, e que é moi difícil artellar hoxe en día a loita de clases nos eidos industriales. Iso é algo que non vos adianto nada. O que creo que nos ten que unir a esquerda, as forzas políticas de esquerda, é unha cousa básica que está no paradigma histórico da esquerda dende que se creou, que a principal contradición que ten hoxe en día a humanidade é a contradición capital-traballo. A partir de aí, no Estado español, e concretamente en Galicia, ese proceso de acumulación capitalista foi máis brutal que no resto de Europa. Eso é algo evidente. Os propios datos do FMI indican que aquí hubo un proceso de acumulación capitalista, sobre todo con sectores productivos especulativos como a construción e a privatización dos servicios, que fan do capitalismo do Estado español e subsidiariamente o capitalismo galego unha cousa moi anecdótica en Europa. Prácticamente se acaba cos poucos retallos que había do Estado de Dereito. As organizacións sindicais maioritarias nunha estrategia completamente errónea dende os anos 90, pois participan, ou incluso nos que somos minoría silenciada dunha organización sindical mayoritaria, alucinamos co que está pasando en determinados procesos, principalmente o proceso de concertación social, que pensamos que é un erro, e pensamos obviamente que ten que madurar unha alternativa sindical forte dentro dos sindicatos de clase, porque temos que estar nos sindicatos burgueses, porque dende que o socialismo se vai construindo, os sindicatos burgueses é un sitio onde temos que traballar os comunistas, con máis ou menos razón ou con máis ou menos acerto. Eu creo que tamén fai falla foros para establecer unha política de alianzas amplia. Eu creo que o exemplo do que está pasando en Grecia é o exemplo do que non temos que facer a esquerda. Eu creo que é un erro histórico que pasou esta semana en Grecia, que forzas que se reclaman anticapitalistas, que forzas que se reclaman no conxunto, polo menos, no corpus ideolóxico dispostas a enfrontarse á troika comunitaria e a toda esa nomenclatura de medidas para Europa, non ser capaces de artellar cando a sociedade grega está demandando na rúa unha alternativa progresista, creo que é un erro da esquerda. Erros da esquerda cometimos moitos. Todas as organizacións da esquerda cometimos erros porque senón, hoxe en día, non estaríamos nesa tesitura. Eu creo que temos tamén que ter claro que temos que ter un horizonte internacionalista. En América Latina se están dando procesos que nos temos que ir incorporando. Os procesos frentistas de América Latina son un exemplo. Creo que tamén temos que aprender moito de determinados procesos sociais que se están dando neste país. Eu creo que o 15M ten unhas eivas ideolóxicas importantes, pero puso en riba da mesa determinados procesos sociais que a esquerda non tiñamos nin plantexado. O tema da reforma electoral era un tema secundario na senda política da esquerda, para a ciudadanía un tema importante. A corrupción política, os partidos políticos ás veces participábamos, os de esquerdas, os de esquerdas que nos decimos anticapitalistas, participábamos ou polo menos éramos incapaces de controlar determinados procesos internos que se daban no noso seno, e o 15M visualizou algo deso. Eu creo que temos que aprender tamén as organizacións sindicais a que nós co 15M non temos que facer unha labor de a ver quen ten máis presencia social. Eu creo que o que vai a pasar mañán en Vigo podía ser perfectamente evitable, para que non haxa ese divorcio entre as organizacións sindicais e a cidadanía consciente. Eu creo que é un tema que temos que tamén reflexionar. Digo para levar debates actuais, porque eu creo que a esquerda podemos debatir sobre posicionamentos teóricos e seguramente a cidadanía irá moito máis por diante que nos no debate social. Eu creo que hai que plantexar eses foros. Isto ten que ser unha ventá aberta para que a esquerda nos atopemos, que ninguén teña que renunciar a principios ideolóxicos ou a posicións ideolóxicas, porque eu creo que a confluencia é posible, sobre todo, dende o respeto a propostas programáticas concretas. Eu, aquí, por exemplo, a FPA creo que fixe un esforzo importante en confluir, en poñer en riba da mesa en eidos locais, como pode ser o caso de Cangas, o que é principal, o que a cidadanía está demandando, que posiblemente o modelo de Estado que compartimos nos en Cangas e o modelo de Estado que comparte a FPG poden confluir, o modelo de Estado para Galicia seguramente non, pero a confluencia é real, e hai unha forza de esquerda alternativa que é capaz de plantexar retos sociais importantes. Eu sí que non me gustaría estenderme
nos posicionamentos, porque eu creo que sería interesante que a xente participara e que faláramos de como vai a ser ese proceso, porque vai a ser así, é dicir, a esquerda ou vamos a ter un proceso de confluencia social e un proceso de encontro, ou a será a cidadanía social a que a plantexe, non? Teremos que debatir tamén nese país sobre que pasou nestes anos e cal é o modelo alternativo que vamos a plantexar. Eu creo que levamos demasiados anos analizando a crise e a xente xa está plantexando alternativas dende a esquerda, e hai un programa da esquerda alternativa en Europa que ten medidas serias, concretas. Neste país, precisamente, moito máis aplicables, porque temos un país onde o capitalismo non é un capitalismo, nin siquiera ese capitalismo que se mantivo en Europa, que era capaz de dar migazas aos traballadores a cambio de non ter contestación social. Aquí temos un capitalismo de rapiña, non? Eu son unha persoa que me enfrento sempre públicamente cando me toca con unha persoa que é Fernández Alvariño, que a mí me parece un exemplo do que é analfabeto funcional metido a empresario con unha capacidade de rapiña social, que eso é un empresario, os que traballamos en empresas que traballas con empresas de fora, non te vas a topar un Fernández Alvariño noutro país. Isto é unha cousa auténticamente española o empresario de rapiña, non? E sí que me gustaría que se olvidaran moitos clichés preconcebidos sobre forzas políticas, que se olvidaran moitos erros, obviamente, miles de erros que temos as forzas políticas de esquerda, e que empecemos a plantexar foros sociais onde nos vamos a encontrar, non? Eu creo que o principal foro social, por eso sempre fun contrario ás confluencias electorais, sempre. Eu creo que o principal foro social que nos temos que encontrar é nos movimentos sociais e na rúa, e a partir de aí confluir, non? Eu creo que un exemplo de determinados procesos que está vendo neste país, eu creo que seguramente en Galicia non nos quedará máis remedio que enfrontar ese camiño. Eu creo que isto é un bo exemplo, é sobre todo unha boa vontade colectiva de construílo, así que gracias. Ali o compañeiro quitoume o comezo da charla, eu tamén tiño o propósito de expresar que o futuro do socialismo na Galiza e no mundo é un título suxerente, porque nós non creemos que haxa futuro para Galicia nen mesmo para o mundo dentro do capitalismo. Como ben sabedes, e aquí se mencionou, vivimos unha crise estrutural do sistema capitalista debido ao esgotamento do modo de produción capitalista na súa fase imperialista e a sobreacumulación do capital. No imperialismo, ao concentrarse e centralizarse o capital monopolista, ao unirse o capital financeiro e o industrial, refórzase o seu carácter parasitario, xeralízase as guerras de rapiña e achégase, como decía ben aquí os compañeiros, o colapso medioambiental. A ofensiva do capital, da que xa sabedelo todo, porque de moitos dos datos casi que nos enteramos a través da prensa burguesa sin dificultade, sobre todo das consecuencias que teñen para nós, para a clase trabadadora, isto require unha contraofensiva dos trabadadores contra do capital. Para nós, trabadadores, agora mesmo a elección é ou escravitude ou poder obreiro popular. Non hai saídas, lamentablemente, intermedias. Nós, polo menos, desde o PCP, Comunistas de Galiza, así o entendemos. Isto, para a clase obreira, representa un reto múltiple que implica, en primeiro lugar, que non é pouca cousa xa, a destrucción ou derrocamento do Estado burgués. Nos non creemos en solucións para a clase obreira sen a destrucción do Estado burgués. En segundo lugar, a socialización dos medios de produción hoxe en mans dos monopolios. En terceiro, a creación de un poder obreiro e popular. En cuarto, a planificación central da economía baixo control obreiro. En quinto, a ruptura coas unións imperialistas, nomeadamente a UE e a OTAN. E, logo da vitoria da clase, un combate incesante contra das relacións mercantiles na economía. Para realizar esta misión histórica, a clase obreira precisa dunha organización propia de seu, independente de outras clases que non sexan a clase obreira, de outras clases ou sectores da sociedade. Isto é a organización definida por Marx, Engels e Lenin como o partido da clase obreira para a revolución proletaria, un partido comunista. O marxismo-leninismo, como teoría revolucionaria, analiza críticamente o capitalismo.
pero tamén conforma a estrategia e a táctica para a revolución e orienta a construcción do instrumento para conseguilo, é dicir, do partido da clase. Fronte a isto, as forzas do que nos denominamos como oportunismo e do reformismo pretenden amosarnos as institucións burguesas como institucións relativamente benéficas, mesmo incluídas as súas instancias imperialistas como son a UE e a OTAN, como amigos dos povos, non? Como entidades dispostas a asumir a defensa polo menos dunha parte dos nosos intereses. Dito así, pode parecer un disparate, algo novo, algo moderno, pero non o é en absoluto. Este fenómeno remontase aos tempos da Segunda Internacional, cando os partidos na Europa incendiada por guerras e revolucións teorizaban que o socialismo pode achegarse de xeito gradual e sen rupturas revolucionarias mediante reformas. En aquel momento, obviamente, este debate constituía unha cuestión de vida ou morte para o movimento obreiro e para os povos, pero eu creo que neste momento histórico no que vivimos tamén o constitúe un problema de vida ou morte para a clase obreira. Para os leninistas o poder de clase é sempre unha dictadura de clase, xa sexa da burguesía sobre a clase trabadadora no Estado capitalista ou das maiorías trabajadoras sobre os burgueses expropiados no socialismo. De aí a necesidade que nos encontramos que un partido comunista ten de confrontar permanentemente co oportunismo, co reformismo e co revisionismo. E de aí que a loita polo socialismo sexa incompleta se este debate se elude. Por eso eu estou moi contenta de que esteamos aquí todos xuntos. Os partidos que pretenden sustituir o partido do proletariado, sendo reformistas, teñen en común entre sí dúas cousas. En primeiro lugar, a pretensión de xestionar eles mesmos o capitalismo para supostamente melloralo. E en segundo lugar, unha visión keynesiana da crise, das crises propias do capitalismo, negando ou calando a necesidade da revolución ou postergando a sine die, non? De grande utilidade para o reformismo, é a historiografía burguesa, da que non poucas veces o movemento popular e os partidos de esquerdas deixan, por desgracia, empapar o seu vocabulario e o seu discurso. Historiografía burguesa que presenta a construcción socialista como un fracaso, a construcción socialista real, a que houbo na Unión Soviética e nos países do leste. O socialismo resolveu para moitísimos millóns de persoas durante decenios os problemas básicos que afectan hoxe a clase obreira, mesmo a clase obreira do centro capitalista. A saber, traballo, saúde, educación, vivenda para todos e todas, e fixo ademais posible a superación das contradiccións nacionais creando un Estado, unha patria común plurinacional, socialista, que foi a URSS, e que venceu ao nazifascismo, o cual suliña o carácter extremadamente cínico das posturas que homologan baixo o rótulo totalitarismo ao comunismo e ao fascismo. Algo escandaloso, moi propio da nosa época. Situar, pois, a necesidade da revolución socialista supón afrontar a tarefa, como decíamos, de destruir o Estado imperialista. Nos creemos que esta tarefa só é asumible polo conxunto da clase obreira de todas as nacións oprimidas por este Estado. Este Estado, como calquera outro Estado imperialista, é un enemigo demasiado poderoso para ser confrontado por cada pobo por separado. Hoxe que xa non dispomos, por desgracia, ou quizáis por sorte, nunca se sabe, dun campo socialista que nos poida axudar militarmente, como era así a situación no período histórico anterior, que contábamos coa URSS, co Pacto de Varsovia, cos non aliñados. Unha guerra de liberación nacional de Galicia contra o Estado español debería de selo tamén e simultaneamente contra da UE e contra da OTAN. Por outra banda, sen destrucción do Estado burgués, sen construcción do poder obreiro, nada nen ninguén garante o exercicio de autodeterminación dos povos. De aí a necesidade dunha ferramenta leninista para a realización
da revolución que golpee en todo o Estado á vez. Nós, os comunistas do PCPE, non temos medo nen receo da clase obreira nen dos povos do resto do Estado español. Non hai intereses contrapostos entre povos oprimidos. Cuestionamos, en cambio, a necesidade e mesmo a posibilidade, nos estados do capitalismo central, como o é o Estado español, de alianzas coas burguesías nacionais supostamente opostas aos monopolios, tendo en conta, sobre todo, o entretecido supranacional, extremadamente intrincado e moi evolucionado, dos intereses da burguesía na Unión Europea. Entendemos que a Revolución Democrática Nacional ou xa foi ou xa non será, aínda que nos doia. Agora toca, entendemos nós, a Revolución Socialista. Por outra banda, as burguesías nacionais, tanto dos centros como das periferias, tenden a usar os ancellos liberadores dos povos para dirimir as súas contradicións interimperialistas e para servir aos seus propios intereses de clase. Hoxe o imperialismo crea e esnaquiza a velocidade do raio estados e mesmo así chamadas nacións para facilitarse o expolio de materias primas ou de enclaves estratégicas. Non compartimos o enfoque do nacionalismo reformista e determinados destacamentos, mesmo que se reclaman revolucionarios, que subordinan a loita pola emancipación da clase obreira á loita de liberación nacional. Naturalmente que sí combatemos as concepcións chauvinistas de quen negan o carácter potencialmente revolucionario da loita de liberación nacional dos povos oprimidos. Non é comunista, desde logo, quen non defende o dereito de autodeterminación dos povos, a separación e a independencia nacional. De aí que o PCPE formule como de carácter confederal o seu proxecto de Estado socialista. Trátase da unión libre e voluntaria de povos no socialismo. De aí que o PCPE loite tamén na Galiza por potenciar a organización da clase obreira de todo o Estado nun mesmo partido, aglutinando os destacamentos dispersos do marxismo-leninismo no Estado español. Este é o partido que tentamos forxar, pero tampouco poderemos vencer se non é en estreita unidade co movimento comunista internacional. Por iso, o PCPE é parte do proceso da Revista Comunista Internacional e atópase nas numerosas actividades e pronunciamentos que cada vez son máis frecuentes dende os partidos comunistas en Europa, co Partido Comunista de Grecia que cae á cabeza e no resto do mundo. Xa para rematar, unha reflexión ao individuo aillado, isolado, por proletario que sexa, é difícil afacerse ao feito de que o voto chamado útil non sexa capaz de solucionar os graves problemas que lle afectan. Por iso vota reformismo ou mesmo oligarquía. É difícil asumir que os seus dereitos sexan chamados privilexios e sexan arrebatados. Por iso atopa no seu compañeiro de clase nacido fora, no trabadador migrante, a presa fácil, o enemigo pequeno, a medida da súa debilidade ou da súa cobardía, e faise racista. É difícil ao ser humano aillado asumir a caída de toda unha serie de previsións acerca da vida cotidiana, resistir a andanada do discurso dominante omnipresente. O sistema crea cada día para todos nós innumerables trampas que desvían a atención, reclamos trampa, que desvían a atención e sementan sensación de derrota. Pero cando a vida se volta inasumible, o ser humano trabadador ten a opción de recobrar a plena conciencia da súa condición de ser social. No partido da súa clase, en a loita, este trabadador ou trabadadora adopta os ollos e os cerebros dos camaradas para ser máis forte e máis intelixente, para estar mellor informado, para saberse capaz de vencer. É por iso que se necesita un partido de militantes e non de meros afiliados.
E por iso que se necesita un partido con unidade ideolóxica orgánica e non un clube de afiliados. Un partido con centralismo democrático no que as propias certezas ou dúbidas ceden lugar ao pensamento colectivo, ao debate colectivo, a asunción dos acertos, a asunción colectiva dos acertos e tamén dos erros. Un partido con disciplina e organización no que o individualismo cede paso ao colectivismo. Un partido internacionalista proletario no que facemos nosa cada pequena victoria que acontece no recuncho máis alonxado da terra. Un partido así, nos pensamos, camaradas, é capaz de levar ao pobo galego ao socialismo e ao comunismo. Boa tarde. En primeiro lugar, agradezo moi sinceramente aos camaradas da Frente Popular Galega e adiante o detalle de ternos convidado a este coloquio, a este debate, a esta mesa redonda na que estamos agora presentes as distintas organizacións. Como ben decía algún dos camaradas que me precederon, ou algún dos compañeros que me precederon, esta é unha moi boa ocasión, moitos anos despois de que algúns participáramos en outras semellantes, para intercambiar pareceres e para, ao mesmo tempo, escoitar opinións das persoas que aquí estamos. Me parece moi positivo, por tanto, reitero o agradecemento, e ao mesmo tempo hai unha parte que é evidente, que de alguna maneira estamos aquí constatando que é unha realidade de división polo menos en canto á existencia de múltiples colectivos, xa non me refiro á unidade de acción, que tamén existe pola súa ausencia, digamos, se me permite a expresión, senón a existencia de múltiples colectivos que, sen dúbida ninguna, non están na liña do que realmente interesa ao noso povo e á nosa clase. É dicir, estamos aquí 9 organizacións, e hai algunha organización máis neste país que se reclama comunista tamén, que se reclama marxista, que se reclama leninista, que se reclama marxista-leninista, verdad? Esta realidade ponnos con especial crueza diante dos nosos ollos a necesidade de, eu creo que como marxistas que somos, como intérpretes da realidade dun xeito decimos, repetimos, teóricamente, científico, impónnos a necesidade de buscar unha alternativa, unha solución a esta existencia de división entre nós, entre todos aqueles que nos reclamamos revolucionarios desde fai revolucionarios e comunistas desde fai case un século. A historia da loita dos comunistas pasou por moitas vicisitudes, por moitos combates, por unha trayectoria heroica da que nos sentimos continuadores todos e cada un dos que estamos aquí presentes. Sin embargo, a idea que nós temos, polo menos nesta organización da que vos falo, desde o Partido Comunista do Pobo Galego e outras organizacións, refírome a outras organizacións que compartimos un proxecto comunista neste momento, é a de que estamos lonxe de darlle satisfacción a esa realidade frustrante que os traballadores máis conscientes, máis avanzados teñen. Ben, a nosa experiencia como organización, partindo da base de que coincidimos na definición máis ou menos que se ten feito aquí sobre o
o socialismo, sobre o sistema socialista como sistema que superador da realidade de barbarie que sufrimos neste réxime capitalista como nunca antes na historia, pois a nosa realidade concreta é a de que estamos combatindo nunha situación verdadeiramente difícil, é dicir, moitas correntes neste momento que se reclaman comunistas, pois, por exemplo, en primeiro lugar, afirman que nos atopamos nunha nación asoballada. Sen embargo, actúan con criterios que non teñen nada que ver con ese principio. Falar dunha organización, nunha nación asoballada, significa asumilo con todas as consecuencias. Eso non é algo que nos veña importado, que nos veña dado, ou que teñamos que facer seguimento, ou que teñamos que copiar da pequena burguesía, nin da burguesía nacionalista, en absoluto. Eso forma parte dun principio irrenunciable de calquera revolucionario e fundamentalmente dos comunistas. Non é casualidade que na Unión Soviética se ensayara unha solución ao problema nacional que aínda sigue vixente, é unha solución avanzadísima que no seu momento o leninismo mostrou, é dicir, a confluencia en pé de igualdade de todas as nacións asoballadas dun Estado oprimido previamente polo imperio zarista, que foron capaces de unirse desde unha independencia previa, desde a soberanía total e absoluta de cada un deles, nun novo proxecto de carácter socialista, o que despois se chamou Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas. Foi un elemento clave, e nós, como comunistas galegos, temos que telo sempre presente. Non podemos, en absoluto, renunciar a esa bandeira. É unha bandeira de afirmación proletaria, non soamente unha bandeira de afirmación nacional en abstracto, é unha bandeira de afirmación proletaria, en este caso do pobo galego e da clase obreira galega. É un elemento clave, é un elemento, é unha liña vermella que ninguén debería de abandonar, ninguén debería de romper. E iso comprenderon os comunistas nos anos 30, poñamos por caso, nos anos 30. É dicir, o problema é que os camaradas que estamos loitando nesta realidade presente non nos preocupamos da historia ou a vemos con desdén, con desprecio, cousa que é realmente perigoso sempre esquecer a historia de onde vimos. Os camaradas máis avanzados, máis conscientes, non solamente a nivel galego, senón a nivel de Estado, defendían sen ningún tipo de remilgos, sen ningún tipo de dúbidas, o dereito de autodeterminación entendido como entendía Lenin, única e exclusivamente o dereito de independencia e de soberanía dos povos, única e exclusivamente eso. O dereito de autodeterminación é a forma que adopta a loita de clases nas nacións asoballadas. Iso é un elemento para nós fundamental, crucial. É un elemento que dou lugar no seu momento a problemas de relación con outras organizacións de carácter estatal. Desgraciadamente, porque pola nosa parte existe como organización a máxima vontade de construir espazos de unidade, de colaboración, de fraternidade internacionalista con todos os revolucionarios e con todos os comunistas do mundo. O noso papel internacionalista creo que, para quen nos coñeza, non ten dúbida en ese sentido, verdad? Non ten dúbida.
pero é un elemento para nós fundamental. Non entendemos que se poida falar de República Federal, é a nosa posición, nin República Confederal, porque é unha contradición, no noso caso. É unha contradición. Estamos nun país osoballado, falar dunha República Confederal non é leninista. Poderíase falar, partindo do precepto da soberanía, da independencia, do dereito de autodeterminación dos povos, poderíase falar da confederación de repúblicas, en plural, como unha hipótese de futuro, da mesma maneira que falou no seu momento o leninismo na Revolución Soviética, pero nunca dunha república confederal, ou desde unha república federal, máxime se lle chama española. Eu creo que isto é algo que todo o mundo pode entender, verdad? É dicir, para nós ese é un elemento clave. Como é entender que a loita de clases ten como obxectivo fundamental non soamente a defensa dos intereses inmediatos dos traballadores da clase obreira, senón non esquecer nunca que o noso obxectivo é fundamentalmente a toma do poder político para a clase obreira, para o pobo traballador, a toma do poder político. Por tanto, pódese unha organización chamar marxista-leninista, un partido político comunista pode proclamarse marxista-leninista aos 4 ventos, pero si vai por unha vía fundamentalmente institucionalista, por unha vía de acomodación ao poder, por unha vía de estar cómodos no sistema do réxime que temos, sen unha posición de confrontación real, consecuente, contundente contra o sistema, contra o aparello da burguesía, pois evidentemente está non solamente incurrindo nunha grave contradición, senón que está freando, está trabando a posibilidade de abrir esas portas até agora pechadas. É dicir, ser revolucionario e ser comunista é ser consecuente con todo eso. Non se pode ser revolucionaria e comunista facendo eso, e ademais non solamente facendo eso, sino condenando a aqueles que, partindo de formas de loita moito máis atrevidas, por así decirlo, e sacrificadas, pois están poñendo en risco a súa propia vida. É dicir, as formas de loita para a toma do poder político son múltiples. Outro día escoitámolo nunha charla dun camarada palestino. Cada país ten as súas, pero, sen dúbida ninguna, o socialismo, a nova sociedade emancipada da opresión do home polo home, ou do xénero humano entre sí, non é posible sin defender calquera forma de loita e de combate. Ben, eu deixo isto aquí. Viñamos tamén con documentos, pero é mellor deixalo polo momento. En todo caso, no debate podemos intercambiar máis ideas. Boa tarde. En primeiro lugar, agradecer a Adiante a FPG este convite a UPG. E cando a UPG lle agradece a FPG un convite, está falando de moito, porque hai unha historia que nos relaciona. Entón, nese sentido, nos valoramos moi positivamente esta iniciativa. O título da mesa e das xornadas O futuro do socialismo en Galiza e no mundo.
nos calificamos a situación actual da crise, a crise sistémica do neoliberalismo, como unha etapa que está rematando no Estado imperialista. Se nos collemos as 5 características que define Lenin para definir o imperialismo, están adaptadas ao momento actual, pero claramente na situación que estamos a pasar. Esa situación está producindo un agravamento das contradicións, está producindo un avance moi rápido das contradicións obxectivas, pero tamén temos as condicións subxectivas que están afectando a que o avance da clase traballadora non sexa, desde o noso punto de vista, tan rápido como se podería marcar se collemos as análises dogmáticas que se fixeron no seu momento só do condicionamento das condicións obxectivas. O noso partido e algúns outros que estamos aquí definímonos por nación e clase. Clase e nación. A orde, polo menos para o UPG, non afecta. Desde a caída da Unión Soviética, que en Europa fomos poucos que valoramos no seu momento como que era negativa para a evolución da loita de clases e da loita dos povos, tivemos moitos anos nos que entre o movimentismo, o movimento dos foros ou algúns intelectuais encumbrados fundamentalmente procedentes de Estados Unidos falaban da desaparición da loita de clases e coa globalización da desaparición das nacións e da contradición nacional. Hoxe nos entendemos e vemos que a realidade está amosando que os principios que nos definen ao nacionalismo galego, nacionalismo plural hoxe en día, son os que están enfrontados neste momento ás condicións da crise. Porque as loitas e os procesos revolucionarios que se están dando neste momento en América Latina, que porcentaxe hai de loita de afirmación nacional, de loita de defensa da soberanía nacional e que porcentaxe hai de loita de clases? Ou, se vimos a Europa, pois nos atopamos con que organizacións políticas do que poderíamos calificar como do comunismo ortodoxo, caso na Grecia ou caso en Portugal, neste momento as bandeiras que erguen xuntan totalmente nación e clase. En Portugal levan os últimos 4 anos con unha bandeira que é unha alternativa patriótica e de esquerdas. En Grecia simplemente hai que ver cal é o programa con que se presentou a esta convocatoria electoral o KKE e está en primeiro termo a defensa da soberanía do pobo grego. Nos entendemos que despois de moitos anos nos que quen defendemos que a loita de clases e a loita nacional son unha mesma e que non se pode dar a liberación nacional de Galiza sin a emancipación das súas clases traballadoras, pois neste momento o agravamento da crise sistémica está colocando iso no primeiro punto. Xa non é, como facíamos en tempos, debatir se o inicio da Revolución Cubana era unha revolución de afirmación de defensa nacional ou se era unha revolución socialista, ou que características tiña o partido, que características tiña o movimento e que papel xogou inicialmente o que tiña por así decirlo, os mandatos da ortodoxia de Partido Comunista en Cuba, cando todo o proceso revolucionario. Frente a esa situación, nos consideramos que hoxe tamén se ve na práctica e non só na teorización que podíamos facer algúns durante anos, que os procesos son plurais, os partidos teñen que ter un funcionamento axeitado, partindo de determinados principios, pero axeitado á súa realidade, e que hai un debate
que nós non temos pechado, pero é un debate no que estamos neste momento, nun proceso congresual da UPG, que é o da estrutura de clases e o da función que ten no proceso emancipador determinados novos movementos. Falouse antes de algún, tivemos durante 10 anos unha que nos calificábamos de moda, e con isto non lle queremos quitar moitos elementos positivos que tiveron, que para os partidos comunistas nos aportaron, que foi todo o movimento dos foros mundiais, pero todo aquilo que se decía de que o partido estaba caduco e que o futuro era dos movimentos, hoxe vemos que non é así. Hoxe vemos que é todo o contrario. Si é certo que os partidos comunistas tivemos que aprender de todos eses chamados movimentos sociais, pero tamén é certo que a estrutura e a necesidade dun partido hoxe está cada vez máis clara. E no que se refire á situación de Galiza, nos entendemos, como é público, e dixo tamén antes o representante dunha organización que tamén forma parte do BNG, que o proceso en Galiza ten que ser baseándose nunha política frentista. Unha política frentista que, e é público e notorio, desde o noso punto de vista, demasiado público e demasiado notorio, iso demostra que hai quen ten interés en facelo, unha política frentista e unha fronte que o BNG que ven de pasar por unha crise que desde o noso punto de vista non é unha crise de personalismos, nin unha crise de control, senón que é unha crise ideolóxica clarísima. E nos vindeiros meses pensamos que se van a aparecer por fin datos que amosan que a análise que facemos desde a UPG de que é unha crise ideolóxica, pois é unha análise que vai na liña correcta. Unha crise ideolóxica debida fundamentalmente a un problema de adaptación. A un problema de adaptación de determinados segmentos do BNG á nova situación que se dá no mundo e en Galiza, marcada fundamentalmente pola crise sistémica, pola modificación da correlación de forzas, a presenza do nacionalismo no goberno galego e a perda da presenza do nacionalismo no goberno galego, e un aumento moi importante da loita social en Galiza. Hoxe está claro que dentro do Estado español é Galiza e Euskadi quen están á vanguarda da loita social, a vanguarda da loita de masas e a vanguarda da loita obreira, tanto organizada como en determinados conflitos e en determinados momentos sin organización, con unha resposta, por así decirlo, do momento á agresión, que nos entendemos que todos os que estamos aquí temos unha función de tentar de que esa resposta se organice. Nos, nese sentido, sempre rexeitamos aquilo de que imos facer a revolución. Nos aí sí collemos a frase, e eu non son moi de frases célebres, pero hoxe sí vou falar de dúas, sempre collemos o que decía Lenin, de que a revolución non se fai, organízase. As revoltas populares, se non hai organización, a meirande parte das veces acaban en fracaso. Habendo organización, poden acabar tamén en fracaso, pero nós temos claro que sin organización acaban todas en fracaso. E despois, no que se refire á perspectiva de futuro, nós, se sempre o tivemos claro, hoxe témolo moitísimo máis, que a única saída, ou hai dúas saídas, a actual crise, que é unha reformulación, como decía o finado, por así decirlo, Sarkozy en setembro do 2008, unha reconstrucción, reinvención, etc. do capitalismo, que se pode dar, ou que a agudización das contradicións faga que avance máis o proceso. Nós, nese sentido, con erros e acertos tamén, entendemos que o camiño, no caso galego, ten que ser aprofundar
No debate ideolóxico neste momento, nos pensamos que nos últimos anos, e non só a organización da que formo parte eu, a UPG ou o BNG, senón que a nivel xeral, en toda Europa, houbo unha regresión no debate ideolóxico e na formación ideolóxica, unha regresión que xa non entro nos problemas que seguimos tendo en Europa, pois nacións non recoñecidas por parte de partidos comunistas, de que podemos coincidir con eles totalmente no que se refire á loita de clases, pero siguen sin entender unha contradición que para nós se sigue situando, e hoxe o demostra, como decía ao principio, a situación actual se sigue situando paralela á contradición de clase, que é a contradición nacional. Cousa que, se un vai a América Latina ou se un vai a determinados procesos que se están dando no Oriente Medio, é moito máis fácil entendelo. E como intervención, porque fomos moitos e falta aínda os anfitrións, pois esa é a visión que temos desde a UPG do momento actual e, moi resumidamente, a nosa práctica neste momento. Nada máis. Falo como membro do Comité Central da Frente Popular Galega, que me encarga de darvos a benvida, de dicirvos que nós estamos sempre, non é ninguna novedade, estamos sempre abertos ao diálogo, abertos á cohabitación política, abertos ao frentismo, sempre e cando todo iso se produza dentro dos principios que hai que enunciou onte o noso camarada Francisco Sampedro, que moitos de vos escoitáchedes. É dicir, ningunha revolución nacional popular, ningún movimento de liberación nacional pode culminar no comunismo se non está realmente dirixido desde o punto de vista proletario, é dicir, da conciencia proletaria, é dicir, da clase traballadora consciente de si mesma. Por que o movimento de liberación nacional en Arxelia non culminou verdadeiramente no socialismo? Porque non tiña unha dirección obreira. Porque si culminou en Cuba e porque si culminou en Vietnam, porque a tiña, mentre que non fora físicamente obreira, o punto de vista era o punto de vista proletario. Todo comunista non só está obrigado, non só debe, sino que está obrigado a ser un patriota. Esas palabras non son miñas, esas palabras son de Mao Zedong. E como tal patriota ten que defender os intereses do seu país cando está asoballado, e cando é un país asoballador debe querer que o seu país sexa digno e deixe de asoballar outros povos. En ese sentido tamén nos ilustrou Mao Zedong, tamén nos ilustrou Ho Chi Minh e outros grandes revolucionarios do noso tempo. Algúns din que en Europa eses nomes Ho Chi Minh ou eses nomes Mao Zedong non teñen lugar. Non teñen lugar porque nós non somos o terceiro mundo. Un dos pecados capitais cometidos pola Unión Soviética e cometidos polo movimento comunista internacional en xeral foi o de recoñecerlle a África, a Asia e a América Latina o dereito á emancipación dos seus povos e apoiar e defender as súas loitas nacional libertadores, ao mesmo tempo que se lle negaba a Euskadi, a Irlanda, a Bretaña, a Galicia e a Cataluña ese mesmo dereito. E así naceu o noso partido, contra iso. Se así non fose o comunismo hexemónico, nós probablemente estaríamos noutro lugar. Así naceu o noso partido, que se chamou
Primeiro, Unión do Pobo Galego, e agora se chama FPG. Quere dicirse que a ningún pobo lle regalaron nada, da mesma maneira que o proletariado nunca foi bendecido por ningún deus que o emancipou, porque sí, tampouco ningún pobo asoballado recibiu a axuda de ningún demiurgo, de ninguna forza extraterrestre, ao estilo Fondani que lle viñera dar as súas libertades. Todo se conquista. Todo se conquista mediante a loita, mediante a contradición. Estamos vivindo nun momento en que penso que todos que estamos aquí máis ou menos concordamos no que unha vez caída a Unión Soviética, que era garante, despois de criticala digo agora, que era garante e era escudo e era rompeolas dos intereses dos traballadores e dos povos oprimidos, non sendo dos europeos occidentales do mundo, unha vez caída a Unión Soviética, unha vez pervertida a revolución en China, atopámonos nunha situación realmente de retroceso. Eu imagino que os revolucionarios pequenoburgueses de 1814, despois do desastre escuro que foi a ruína do bonapartismo, sentirían algo semellante ao que sentimos hoxe, ao que sentimos despois do desastre escuro que foi a caída da Unión Soviética e dos países do leste. Entón, prodúcese esa que pretenden globalidade total, o cal eu teño que dicir. Primeiro, non é certo que haxa un capitalismo global internacional absolutamente dominante. Existen países en América Latina, en Asia, en África e incluso en Asia que non forman parte desa globalidade. Queren nos facer ver que aquí non hai salvación, que daqui non se pode sair, que isto que padecemos é absolutamente o que os tempos nos condenan a padecer. E non é totalmente certo. Existen incluso países capitalistas como é Rusia que están fora dese sistema. Están noutro inferno diferente, non? Pero nese inferno, nese receptáculo, nese círculo dantesco non está. Están xogando noutro. Non hai nada máis que ver pola televisión Russia Today para darnos conta de que hai outro capitalismo, tal vez peor, máis voraz e máis terrible que o ruso. Ben, nos necesitamos opoñernos a este sistema. Para nos opoñermos, aquí xa se dixo varias veces, pois temos que cumprir ca obriga que ten todo comunista, todo revolucionario, que é tratar de afundir o Estado burgués, non? Nos tratamos de afundilo pedindo a independencia de Galicia, o Estado burgués que temos a man. A nós non nos tocou, porque non estamos en Valença do Miño, o Estado burgués de Portugal. A nós tocounos España, tocounos Madrid. Por lo tanto, a forma de destruir o Estado burgués máis eficaz, máis realmente ao noso alcance, e para cal estamos a forma, para cal estamos mellor dotados, é o independentismo, non ese nacionalismo patriótico gaseoso que di que é pola autodeterminación, pero é que vamos a continuar sendo sempre como discípulos de Castelao, estamos pola autodeterminación dos povos, pero é que hai que sair do armario, é dicir, é pola independencia do noso país. Así estamos nós, eso é o servicio que nós lle poderemos dar a causa da derrota do Estado burgués.
por cima, pensamos que non hai ningunha salvación para o noso país, ningunha salvación para Galicia, imposible que non veña de un punto de vista de clase obreira. Por exemplo, ningún nacionalismo pequeno burgués, ningún nacionalismo burgués existe en Galicia. Eu non o conozo. Eu conozo a CIGA, eu conozo a CUT, pero non conozo ningunha COE nacionalista, ningunha confederación de empresarios. Hai que ser cegos, xordos ou vivir noutro país para pensar que o nacionalismo galego pode ser burgués. Non é que fora cousa, ao mellor, má que o houvese, é que non o hai, non o houbo nunca. Non queren ser galegos. Por lo tanto, a nosa aposta é polo independentismo e a nosa aposta é polo punto de vista de clase, naturalmente, na perspectiva da derrota planetaria do capitalismo. Non sei cando vai ocurrir iso, pero temos que estar preparados. Evidentemente, non podemos provocar, xéchelo moi ben, citando a Lenin, non podemos provocar a revolución. A revolución está aí. Todos aqueles que viviche desde 1972 nesta cidade, e vexo que sodes moi poucos, porque erades todos, ou casi que ningún, sabedes que a revolución marchábase no aire. As concentracións convocadas evidentemente por organización obreira, que era a vanguarda naquel momento, eran masivas e os enfrentamentos foron totales, e Vigo viviu unha situación revolucionaria. Naturalmente, houbo quen deu pasos atrás e houbo quen orgánicamente deu pasos adiante. Provocou unha escisión no PC memorable e provocou que a UPG dise un paso adiante na súa conciencia proletaria e de clase, porque estivo á altura das circunstancias. Ben, a nosa obriga é preparar, e estarmos preparados para ese grande acontecemento, que non vai vir, evidentemente, de ningún carro de fogo que aterrice entre nós. Agora ben, o que pode ser, o único que pode ser é que a isto que hai agora, o sustituya o seu contrario. E por moito que nos esforcemos en pensar, non hai un contrario para a explotación capitalista que o comunismo. Ou a non ser que pensemos nun hipotético regreso ao feudalismo, ao modo de produción feudal, ao esclavismo. Gustaríalles moito, pero penso que a humanidade non vai pasar por iso, non vai tolerar iso. Hai algo que debe darnos a todos, insuflarnos, eu penso que é optimismo, e é que se observamos a historia da humanidade desde a prehistoria, tal como Engels nos explicou na orixe da familia, así observamos co método de Marx como foi a evolución da historia, veremos que sacaremos a conclusión de que o ser humano non quer ser escravo, o ser humano non quere depender de ninguén, o ser humano quere ser libre, quere ser inteligente, quere ser sabio, por eso progresan as ciencias, por eso existe o progreso. Querennos decir que non hai progreso, pois sí que hai progreso. Agora ningún de vos neste momento ten piollos, fai 200 anos habería algúns que os teriamos. Claro que hai progreso, e hai progreso científico, e hai progreso intelectual, e hai progreso moral. Sí, señor, que o hai. E como o ser humano é así, non vai aceptar, penso eu, un retroceso a unha situación anterior. Pode ocurrir moitas cousas, pero iso non. Ben, eu, despois de darvos a todos as benvidas, despois de castigarvos a todos ca miña peroración, termino invitándoos, convidándoos e convidando a todos pois a participardes connosco noutras tarefas, noutros espacios
nos cales nos temos preponderancia, dos cales vos abrimos as portas. A revista A Trave de Ouro, onde se analizou como en ningún outro lugar de Galicia nin de España a problemática derivada da ruína da Unión Soviética dos países do leste, a Redes Escarlata, onde se pensa a literatura e a cultura galega, a Central Unitaria de Traballadores, onde pensamos nun sindicalismo realmente non pactista, e noutros espacios nos cais non somos preponderantes, pero sí estamos presentes, e vamos a seguir estando presentes para defender os principios que agora eu enunciei e outros máis, que non nos dá tempo. Moitas grazas a todos e socialismo ou barbarie.